A remodelación da Ponte do Burgo ascende aos 2,5 millóns de euros. Tal e como dixo esta mañá o concelleiro de Obras, trátase do proxecto máis importante deste mandato. Este plan, para gañar un novo espazo de referencia na cidade, pasa por peonalizar a ponte e resaltar o seu valor monumental. A Ponte do Burgo é a obra máis importante deste mandato e probablemente de outros mandatos entre as que se van a abordar en Pontevedra, pola responsabilidade histórica que supón traballar no que é a cerna da cidade, a orixe da cidade de Pontevedra e a conexión entre os dous lados do río. Polo tanto, tratámola de acordo co modelo Pontevedra, no que se refire a calidade construtiva, calidade de vida, preferencia peonil e recuperación e posta en valor do noso patrimonio e da nosa historia. E intentamos convertela nun monumento que se poida disfrutar visualmente, pero tamén que se poida disfrutar de xeito cotián estando en Ribadeo. O aumento do orzamento para esta remodelación está centrado no moderno sistema de alumeado, que contará con 3 iluminacións distintas. Temos, en primeiro lugar, esa iluminación superficial, esos puntos azuis que vedes aí. Eses recollen a idea de como dos LEDs que marcan o Camiño de Santiago polo centro histórico, que tamén a recolle, por exemplo, no resto do que se está trazando o camiño en Pontevedra, pero aí ponse unha cantidade grande de LEDs desordeados. E o alumeado, para que as persoas, os peóns, saibamos por onde andamos, era o que vos decía que é especial da varanda, vai empotrado ao pé da varanda, a unha altura moi baixiña, vale? Para que ilumine o taboleiro da ponte. E aínda nos queda un elemento máis da iluminación, que é alumear os arcos exteriores, os interiores, os taxamares exteriores e interiores, e máis os arcos. Que iso vaise facer con focos de luz postos a pé dos arcos. A actuación contará con 3 ámbitos, a ponte e as 2 cabeceiras. Na parte norte desta Ponte do Burgo gañase unha nova praza para a cidade. Un proxecto que estará financiado polos fondos FEDER. Dos 2,5 millóns de euros, 1.700.000 irán destinados á reforma e 860.000 ao novidoso alumeado. Dende o Goberno xa adiantaron que avanzarán con fondos propios municipais os procesos de contratación, de tal xeito que en canto cheguen as axudas xa se poda adxudicar a este proxecto, que, por certo, contará cun prazo de execución de 12 meses. E eles imaginaronse